Ribeira volveu reivindicar o respecto e poñer en valor a diversidade na celebración do Día do Orgullo, unha data que segue sendo moi necesaria fronte á intolerancia e a persecución que sufre o colectivo, sendo aínda a homosexualidade constitutiva de delito en máis de 80 países. Este día celébrase porque é necesario sensibilizar, concienciar e sinalar que existe un problema sin resolver pendente na sociedade, tal e como explica Nacións Unidas sobre os días internacionais. Na actualidade, máis de 80 países consideran un crimen as relaciones entre persoas do mesmo sexo e incluso en algúns está penado ca morte. Moitas persoas vense obligadas a ir tras sufrir rechazo, persecución e amenazas debido á súa orientación sexual ou identidade de xénero, convirtiéndose en refuxiados. Cada ano, esta reivindicación céntrase en denunciar o rechazo e a discriminación hacia este colectivo, o respeto, loitar polo respeto á identidade sexual e de xénero de cada persona. Tras a lectura do manifesto por parte da Concelleira de Igualdade tomou a palabra a pregoeira deste ano. Ademais do seu caso persoal, a sexóloga Adriana Ordóñez expresou as dificultades que atopan moitos dos seus pacientes nunha sociedade aínda hostil e intolerante ante a diversidade. Ela estaba segura de que ninguén a iba a amar, non? Porque era trans. E que ela facía o proceso de tránsito solo, neste caso o tránsito refírome a cambiar os seus xenitais e todo, solo, iso é unha palabra moi, solo para que cando vai pola rúa a interpreten, a lean como unha muller e non a maten, e non a hostien, e non a maten neste caso como a Samuel, que é da Coruña, non? É dicir, ela é moi realista socialmente, é dicir, se eu me comporto así, van a querer convivir conmigo. O acto concluiu cunha lectura pública de poemas a cargo de diversas entidades sociais e cidadáns anónimos que quixeron aportar o seu gran area a esta xornada reivindicativa.